Acordo, Souriños, imos falar das racións a hora de comer. Porque moitas veces vemos, incluso en certos paquetes de comida, 2, 3 racións, 4 racións. Como se mide as racións que debe comer unha persoa? Mira, pois é facilísimo, utilizando as mans. As mans. Entón, por exemplo, a froita, o que cabe nunha man. É dicir, isto sería unha ración. Por exemplo, en froitas pequenas, pois o que cabe, se colle uvas, que é máis cómodo, pois o que cabe aí, serían unhas cuantas uvas, 8, 10 uvas. Vale, o que cabe na palma da man, cerrada, isto sería unha ración. Vale, si queremos 2 racións, doble. Vale, cunca. Si queremos falar de alimentos proteicos, como pode ser o peixe ou como pode ser a carne, o que sería a palma da man aberta. Isto sería unha ración de carne. Ai, pero podo poñer... filetes estes que hai, Sí, non a... Filetes teñen unha pinta magnífica. Pero podo poñer, para que diga un trapo, pon aí un filete. Pero vamos a ver. Claro, entón... Pero unha ración para mí non é isto, unha ración son 2. Pero faz así e xa está. O as dúas mans e xa está. Entón, normalmente, a xente dice que os homes o doble das mulleres, que non debía ser tanto, pero efectivamente, unha muller unha palma, os homes 2 palmas. Pero tú pareceche moito unha persona traballadora que coma un día a mediodía isto, que é 2 filetes cun pouco de arroz, así, este é un plato correcto. Pero de traballadora non vai por ti, non? Non, pero que si traballadora que teña que ir traballar ao monte. Parece un primeiro plato correcto. Pero está Espera, ben, falta un pouco de verde, pero está Pero ben. estaría ben, porque logo, por exemplo, a forma de medir os hidratos de carbón, que pode ser a patata, o pan, o arroz, sería... A pasta, 100 gramos. A pasta sería un puño pechado. 100 gramos. 100 gramos. Ou é moito. No, está ben. 100 gramos de pasta ou 100 gramos de arroz. E sería isto que tiñamos aquí, un puño pechado, digo. Isto sería como mediríamos os hidratos de carbono. Vale, repito, proteína palma, froita, verduras, facendo como unha cunca, cunha man ou con 2, e todo o que sexan hidratos de carbono, pasta, pan, arroz ou tal. E os froitos secos, que E son os froitos máis secos complicados. tamén mídese cun puñado. E entón, cando lle dicimos a xente tome unhas noces, pois o que cabe nunha man. Pero porque as noces en que pasa, engordan ou que pasa? Home, si te pasas nelas son calóricas e isto, como dicimos outro día, o do aceite de oliva, é dicir, se me paso no aceite de oliva non vou conseguir máis beneficios. Vale. Entón, unha ración. Bota aquí o aceite de oliva que pode comer unha persona cada día. E cando falamos de grasas, medimos cun dedo. Entón, por exemplo, a medida do aceite de oliva sería eso, ou un dedo, tamaño dun dedo. Por exemplo, se botamos mantequilla no pan, pois sería máis ou menos o tamaño dun dedo. De aí non poderíamos pasar. Entendido. Eso Pues serían xa podemos medir as as racións. Roberto, vas quedar así todo o bloque con bicho. Ahora podelo beber. Que non cae unha gota. Teña bastante pulso, estou Pues nervioso. vamos manter esa tensión, a ver se cae unha gota de aceite, mentres o doutor Viso sigue traballando, porque temos unha consulta aquí no público, Raquel. Sí, estou aquí con Pili, unha amiga de Vigo. Moi boa tarde, Pili. Buenas tardes. Ela que me comentaba que convive pois con dor crónica porque, atención, ten artrite, artrose, dor de costas, non me deixo nada, non? De todo. Despois de varias intervencións e demais, pois bueno, pois o que dicimos, acompáñate unha dor crónica de forma diaria e queres aproveitar que xe tes liña directa co doutor Viso para pedirlle conselliños, non? Sí, porque vivo con dolor todo o día, sempre. Con moita medicación e dolor sempre. Pili quería saber se, ademais da medicación que ten pautada, por suposto, pois podería ter, digamos, un enfoque máis holístico para mellorar a súa situación a través da alimentación, de exercizos, bueno, un pouquiño que nos aconselle Viso, que aquí tomamos nota. Pois mira, sí, Raquel, eu sobre todo, primeiro na alimentación, sobre todo pola artrite. A artrite, diferenciamos da artrose, a artrite é unha inflamación do oso, a artrose é unha degeneración, é dicir, formase oso onde non debe estar, non? Entón, no caso da artrite, sobre todo, o que se poda facer na alimentación é meter aqueles alimentos que son antiinflamatorios, por exemplo, froitas, verduras, aquilo que leva omega 3, por exemplo, o peixe azul, e logo tamén... Xenxibre, cúrcuma... Pero eu non me iría esas cousas tan exquisitas, non? Tómolo na alimentación. E logo reducir aqueles alimentos que sexan inflamatorios, sobre todo que sexa ultraprocesado, carnes vermellas, todo o que sea bolería, galletas, magdalenas... Eso, todo sustancias moi inflamatorias. Pobre muller. Logo, casi me vou dirixir a ela, porque estou mirando para aí e veño para aquí, porque senón estás mellor aquí que a la hora que el home que o Doutor, está malo o caso. Non comer nada, mellor. Ni un pitillo No, para botar, ni un... pero, a ver, peixe podese comer, froitas, verduras, froitos secos... Legumes... Pero ten dolor, a artrite dá dolor ou que? Dá moito dolor. Sí, dá moito dolor. Nas Nas articulacións, sí? Sí.
Pero continuo. Hai xente que Vale. incluso chega a desviar as articulacións, Sí. na artrite reumatoide, Sí, das inflamacións, como ella. chegan a É desviarse. unha enfermedade autoinmune, que tamén É unha se usan enfermedade autoinmune, inmunodepresores, non? Para... Exacto, ou corticoides. Xa, xa. E logo A tamén cortisona este- que hai que tomar aquí, Lola. Por eso, que Tú tomas- fixadevos, estaba Lola ensinando as mans. Tú tomas fixadevos. cortisona pola artrite? Cortisona, Enbrel, un medicamento de mensueiro, son Xa, os xa. pinchazos. E tes dolor tamén? Sí. Cando doi quedo bloqueada, Mira as teñen súas mans. Sí, mans, sí, mira as sí, mans, sí, estamos- os codos que se me Cobados. operaron. Os pés que tengo ganchos tamén, aquí tengo ganchos tamén. Pois ben, de aspecto estás magnífica. Home, si, eso di todo É Dios. dicir, de chapa por fora, veselle... E, logo- e teño a bateria COVID. Iso que é? Que dixo, perdón? A bacteria E. coli, esta, como se chama? E. coli. E. coli ou Helicobacter? E. coli. E. coli é unha bacteria máis típica dos infeccións de ouriños. É unha bacteria que está na flora intestinal e é a clásica que produce Tes de infección todo de tamén. ouriños. Me sobra esta gordura. No, estás ben, eu vixete moi ben. Pero a mí como me fastidia o dolor, eu non sabía que a Claro. artrite Pero daba... aquí, Oye, aparte da horroroso, alimentación, horroroso. o importante sobre todo é o exercicio. Nunca Vas exercicio ao de impacto. ambulatorio, xa que te non mecha un moverse, basón de camiñar, o que 60. dicíamos antes. Pois imos falar unha cosa, isto parece xa un centro de saúde, vamos a dar un Estamos na aplauso sala de a espera, Viso, dice, sí, que hoxe sí. traballou moito, e máis, Viso, quedas atendendo os pacientes.